Ola, bons días, chámame Pablo. Estamos aquí na entrada da Casa do Sol, chamada así porque hai un reloj figurado na pedra. Logo, máis adiante, vemos a Casa do Sol. Ahora vemos o Mesón Roberto. E un pouco máis arriba a igrexa parroquial de San Xulián de Sales. Estamos na aldea de Librán. Estamos vendo agora a Casa do Sol, que estades vendo diante da pantalla. Logo, vemos a aldea de Calzande, aunque desde aquí só se ve unha pequena parte dela. Seguido de Calzande, vemos a Veiga. Que aunque pertenece á aldea de Laraño, denomínase con este nome. Ahora mismo vemos o núcleo de Laraño. E logo, casas aisladas. Laraño, vamos a ver a parroquia de San Fils. E continuamente o Pico Sacro. Despois de ver San Fils ca súa igrexa correspondente, vemos San Andrés de Llobre. Ca súa pequena igrexa que desde aquí só se ve o campanario.